Señora presidenta, sería convinte que detivese un poquinho o pleno e chamase ao presidente da Xunta de Galicia, xa que agora imos falar do que máis lle preocupa a él de todo o país, que son os parados e as paradas. Digo isto absolutamente en serio. Gustaríame que estivera aquí presente, porque despois da lección que nos ten demostrado pola mañán na que semella que a violentación dos dereitos fundamentais no que atinxe a metade da poboación que somos as mulleres non lle importa, pois estaría moi ben que agora escoite o que temos que dicir sobre os parados e as paradas. Pero quero tamén ocupar unha parte deste tempo para reflexionar sobre o que fixo o señor Feijóo pola mañán. E o que fixo o señor Feijóo pola mañán coas súas declaracións foi xenerar máis violencia aínda cara ás mulleres deste país, por se acaso esa violencia non fora dabondo. E é certo que o fixo coa complicidade xa dos homes da bancada do Partido Popular, pero o máis grave, e desme permitir, eu son feminista, das mulleres do Partido Popular, que aplaudían como tolas a barbaridade que estaba dicindo a súa xefa de filas. Sí, señora presidenta, aquí todo o mundo... No, señora presidenta, vostede tivo oportunidade de dicirlle ao señor presidente que se cinguira a cuestión, e non yo dixo. E como vou falar de violencia económica, de mulleres paradas, vou ocupar o tempo no que me dea a gana, señora presidenta. Sí, señora presidenta, igual que o presidente ausente. Silencio, por favor, señora Díaz. No, señora presidenta. Señora Díaz, vou terminar a minha intervención. Me parece moi ben, pero tengo unha segunda chamada a cuestión e non quisera ter que retirar o micrófono. Si quere, expúlseme do pleno. Ben. Pero eu hoxe, como as minhas compañeiras e as mulleres deste país e os aliados que temos nesta bancada homes, nos sentimos agraviados, señora presidenta. Agraviados. Por eso abandonamos o hemiciclo, señora presidenta. Porque vostede lexitimou que fagan con nos o que seña, señora presidenta. Por tanto, vou rematar dando datos. Deses datos que semella que vostede non coñece, que acaba de publicar a Unión Europea, señora presidenta, e é que, mire, un tercio, unha de cada tres mulleres europeas, sufrimos agresións sexuais e violencia por parte dos homes, mulleres maiores de 15 anos. Voulle dar máis datos, señora presidenta, esas cousas que non lle importan ao Partido Popular e moito menos ao señor Baltar, e que o 42% das mulleres embarazadas son agredidas sexualmente. É unha cousa pequena. Se fora de homes, bueno, a cousa, como dixen pola mañán, se paraba o país. Pero sigamos con datos, señora presidenta. Cada 8 horas no Estado español prodúcese unha agresión sexual. Esta é a realidade, non son números. Son realidades, somos mulleres, somos seres humanos e nos gustaría que esta presidenta, diante desa barbaridade, o presidente ausente da Xunta de Galicia, defendera a dignidade. Non tivemos esa sorte, señora presidenta. Non tivemos esa sorte. Non, que ten unha segunda chamada a cuestión. Pois moi ben, señora presidenta, estou moi orgullosa de tela. Moi orgullosa. Non quero que a miña filla viva esta barbaridade. Vanos votar por causar pobreza, pero tamén por ser machistas. Claro que sí. Vanos votar por eso. Vito Ocal, falando de violencia, imos falar deses números que tanto lle preocupan ao Partido Popular. Dos parados e das paradas. Imos falar da última EPA, da terceira, do terceiro trimestre da EPA. Miren, señores e señoras do Partido Popular, grazas á xestión do inefable ausente, políticamente falando, presidente da Xunta de Galicia, dende que gobernan vostedes, temos 117.200 persoas ocupadas menos en Galicia. Dende que gobernan vostedes, segundo a EPA, o terceiro trimestre, temos 137.000 persoas ocupadas menos a tempo completo. Temos 32.000 persoas subempregadas máis, casualidades da vida. E temos 97.000 persoas afiliadas á Seguridade Social menos. E como saben, o que tamén lle preocupa moito o señor Feijóo, temos 100.000 persoas novas que tiveron que salir exiliados do noso país porque non teñen futuro.
Como saben vostedes, do que o que di a última EPA, o terceiro trimestre da mesma, nos está a sinalar un dato que le vamos denunciando dende a Alternativa Galega de Esquerda dende que estamos aquí. E é que se está producindo isto que se chama a economía da escravitude. E que se está mudando o modelo social que teñen concitado. E justamente esta última EPA, o que nos di, é que se teñen destruído empregos con contratos indefinidos, exactamente 18.900, na mentras son sustituídos por contratos lixo ou por contratos precarios ou por contratos que obrigan a convertirnos en pobres. Os traballadores e as traballadoras, eses que tanto lle preocupan ao Partido Popular e ao presidente ausente, están sendo feridos de morte. Pero tamén temos datos contundentes en Galicia, tan contundentes como que só unha de cada tres persoas teñen protección social. Exactamente, dos 5 millóns de persoas que están en desemprego no conxunto do Estado español, 3,7 están sen ningún tipo de protección. Claro, son datos, pero estamos a falar de seres humanos. E claro, a pregunta que nos podemos facer é se isto é evitable. E claro que é evitable. Por eso, na nosa iniciativa, na parte resolutiva, pedimos dúas cousas. Dúas cousas que creemos que van ao cerne da cuestión. E o cerne da cuestión é derrogar as normas que permiten sustituir traballo de calidade por traballo precario. As normas que permiten que despedir hoxe non seña casi gratis, pero está aí, aí. As normas que permiten o descuelgue salarial. As normas que mudaron a faciana completamente do dereito laboral e que hoxe a negociación colectiva, podemos afirmar, xa non existe. E por eso, na nosa iniciativa, pedimos a derrogación de dúas leis. Unha lei feita polo Partido Socialista, a lei 3/2012 de 10 de febreiro. Temos que dicir que esta norma concitou unha folga xeral polos sindicatos de clase, e tamén a lei 10/2010 de 16 de xuño, na que efectivamente acabou por dilapidar o dereito laboral como temos concebido no noso país. Pero tamén a primeira, porque estas normas permiten, por exemplo, cousas tan aberrantes como que os traballadores e as traballadoras despedidas teñan que eles mesmos, a través do Fogasa, sufragar parte do seu despido, cousas veredes, o que nunca pensamos ter no noso país. Por eso se concitou unha folga xeral, ou mesmo que os convenios colectivos non serviran para nada porque se incorporou esa cláusula, como saben, que foi da chamada do chamado descuelgue salarial. Por tanto, vayamos a cuestión, efectivamente, e vayamos sobre todo ao que permite facer o que hoxe se está a facer. Xa sabemos que o despido é libre. Agora, o que tentan facer vostedes é casi convertilo en auténticamente gratis. Están casi conseguindo, pero entendemos que para mudar esta realidade, como están a pedir moitas voces dende a esquerda, non queda máis que derrogar esas dúas normas para evitar o calvario que hoxe están sufrindo as clases traballadoras e, sin lugar a dúbidas, o empobrecemento masivo das clases populares no noso país. Pola nosa banda, nada máis, señora presidenta, gustaríame, como muller, sobre todo porque vostede tamén envía mensaxes á sociedade, que pola mañán tivera tido altura, tivera, dende logo, mandado unha mensaxe de dignidade a este país e, sobre todo, aos homes que están agredindo ás mulleres para que, dende logo, nos sentíramos, polo menos, con certa cobertura. Vostede non estivo a altura. Pois moitas gracias, señora Díaz. Intervención dos grupos parlamentarios, Grupo Socialista, señora Quintas.